Ribeira celebrará o Día da Hispanidade cunha milla o 12 de outubro. O Club de Boxeo El Canario é o principal organizador dunha proba novidosa no concello. O Club de Boxeo El Canario, xunto co Concello de Ribeira, presenta unha iniciativa deportiva novidosa no municipio, unha milla para conmemorar o Día da Hispanidade. Celebrarase o 12 de outubro e comezará ás 5 da tarde. O percorrido pasará ao longo do malecón e será totalmente chairo nun circuito de ida e volta de iguais dimensións sobre o que se irán cubrindo as distancias de cada unha das categorías. Haberá disciplinas tanto masculinas como femininas. Esta proba terá lugar o sábado día 12 de outubro, dende as 17 horas, ao longo da avenida Malecón, con un percorrido completamente chá. Non é unha proba homologada, pero haberá distintas categorías, tanto masculinas como femeninas, incluyendo desde rapaces moi novos hasta os máis que se queran apuntar. Os soldadiños o sub-8 recibirán como premio unha medalla para cada un dos participantes, dende os sub-10 hasta os Máster 4. Habrá un podium das probas que vai ter lugar aproximadamente ás 18 horas, con entrega de medallas aos primeiros, segundo e terceiro clasificados en cada unha das categorías. E logo habrá 3 premios especiais para os mellores tempos, o gañador e a gañadora absolutos de cada proba, que será un premio económico de 50 euros. Trátase da quinta proba deportiva organizada polo Club de Boxeo El Canario este ano como parte da iniciativa para fomentar o deporte no municipio. Animan así a persoas de todas as idades a participar neste evento. Dende o Concello, ademais de sumarse a esta iniciativa, agradecen tanto ao club por organizar a proba como aos efectivos de seguridade por colaborar en todo momento. Queremos que se una todo o pobo de Ribeira e os veciños, que veñan cantos máis meniños mellor, sobre todo é eso que queremos facer, fomentar o deporte desde moi pequeniños, que pasen un día agradable. Espero que nos permita eso a chuvia, que nos dé unha tregua o día 12. Gracias á Escola de Boxeo do Canario, porque cada ano sigue facendo estes eventos en Ribeira, traballando todo o ano para estas cousas. Non é fácil, sobre todo que axuden as empresas a botar unha mansiña a estes eventos. E nada, que vai estar o GAI e a Policía Local en este evento, vigilando todo que non pase nada, máis nada. As inscricións pódense facer na web da Federación Galega de Atletismo, rematando o prazo ás 11:59 horas do domingo 6 de outubro. Os dorsais poderán retirarse o mesmo sábado no lugar da proba ata media hora antes do seu comezo. O custo da inscrición é de 5 euros dende sub-16 ata Máster 4 e de balde para o resto de categorías.